tras denunciar as graves consecuencias que están a ter as obras acometidas por unha empresa na zona do Esteiro, o carón do Banco Marisqueiro da Marxa. Os mariscadores de Cabo de Cruz decidiron traballar ali esta mañá para retirar o marisco que aínda non resultou afectado. O que fixemos agora foi cambiar a zona de traballo para aquí, simplemente cambiar a zona, porque non queremos que nos estropeen máis a praia do que están estropeando, porque xa a cuantía económica que está costando eso xa é demasiado, xa empeza a ser demasiado importante e preocupante. E hoxe que fixemos nós, vir traballar aquí, e ao noso entender, a concepción é nosa, chegamos a estes mariñeiros, os mariscadores asustados, porque a pala a traballar, eu quero traballar aquí e a pala no medio. Hubo embarcacións da flote que querían fondear o seu ancla para poder traballar, o seu rizón, para poder traballar, nesa zona non estaba a pala e tampouco non podían, tuveron que marchar da zona. Ata a zona desprazouse tamén o voceiro do PP boirense, que expuxo que este conflito de intereses pon de manifesto a necesidade de que Galicia asuma as competencias de xestión do seu litoral, actualmente en mans de Costas do Estado. O que amosa este problema é a necesidade de que se transfieran as competencias marítimo-terrestres a Galicia, como teñen Andalucía ou Cataluña, para que estes conflictos entre administracións, que parece que non se falan, parece que estén pegadas, que generen graves perjuicios, en este caso aos nosos mariscadores, porque se quere facer unha actuación nun banco marisqueiro moi importante de Boiro, o cual o lógico sería, o sensato sería, non impedir a obra, porque a obra todos sabemos é necesaria para a prosperidade dunha empresa que vive tamén a carón dos recursos mariñeiros, e o ideal sería que se retirara o marisco antes e despois que se realice a obra con todas as garantías correspondentes. É lamentable que o señor presidente de Costas de Galicia esta mañán levo intentando falar con él, a esta hora ás 12 da mañán aínda non he tido resposta. Os populares votan tamén en falla unha maior dilixencia por parte do goberno municipal á hora de velar non só polos intereses da empresa, senón tamén do colectivo de mariscadores, un piar fundamental para a economía do municipio.